Vídeo es una recopilación de los vídeos de Galicia, más concretamente de la provincia de Pontevedra, aunque sale uno en la provincia de La Coruña, en el concello de Ames, y otro en Castro Laboreiro, en Portugal. Los molinos, junto con hórreos y alpendres, forman parte indispensable del paisaje agrario en Galicia. Según Lucas Labrada, en su descripción económica del Reino de Galicia, en 1804, en el 1797 Galicia contaba con cuando menos 8.278 molinos de grano. La actividad transformadora del cereal mediante la acción mecánica de piezas elaboradas comenzó con la fricción entre una madera o una piedra labradas refregadas contra una piedra llana o cóncava para desmenuzar el grano. Estos molinos llanos o manuales ya eran empleados en la época castreña, antes de la romanización en Galicia. La Alta Edad Media trajo la incorporación del molino de agua en Galicia y se supone que su aparición está vinculada a los monasterios que lo introducían allá por el siglo once. Los molinos de agua que aprovechan ríos y arroyos son los más abundantes en Galicia. Muy abundantes, por cierto, en la zona de Santiago, donde podría haber varios cientos, aunque la mayoría están desaparecidos o en muy malas condiciones, y son muy pocos los que quedan completos, y menos aún los que están en uso. Perderei o día que aprendín a bicar. Falabas dos teus ollos sobre o mar. Perderei o día que aprendín a bicar. Palabras dos teus ollos sobre o mar. Veo loito antes de vir o rumor. Levouno a marea baixo a sombra. Barcos negros sulcan a mañá sen voz. As redes baleiras en gaivotas. E dirán, contarán mentiras pra ofrecerlles ao patrón. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Madrugada o porto despertou amor. O reloxo do bar quedou varado. Na costeira muda da desolación. Non imos esquecer nin perdoalo. Volverei, volverei á vida cando rompa a luz nos cos. Porque nós arrancamos todo orgullo do mar. Non nos afundiremos nunca máis. Que na túa memoria xa non hai volta atrás. Non nos humillaredes nunca máis. Madeira do trigo, o refrexo do branco lugar. Unha nena choraba sin trégolas os desdés dun ingrato galán. E a coitada entre queixas dicía: xa no mundo non teño ninguén, vou morrer e non ven os meus ollos, os olliños do meu doce ben. Os seus ecos de melancolía camiñaban nas alas do vento e o lamento repetía: vou morrer e non ven o meu ben. Lonxe dela, de pé sobre a popa dunha leve negreiro vapor, emigrado camiño da América, vai o prove en feliz amor. E ao mirar as xentis anduriñas cara a terra que deixa cruzar, quen pudera dar volta pensaba, quen pudera con vos voar. Mais as aves e o buque fuxían sin oír seus amargos lamentos, solo os ventos repetían: quen pudera con vos voar. Noites claras de aromas e lúa, desde entón que tristeza por sai, pros que viron chorar unha nena.